Ya. Buenos días. Mesa de contratación para a prestación a persoas maiores nos centros de atención a persoas maiores de Ribas de Sil, en Meira. Expediente 2021 con 02 número 35. En primeiro lugar, vamos dar conta dos criterios baseados en xuicios de valor. Que para o lote 1, Ribas de Sil, foron os seguintes: a empresa Soto y Cid SL, en total 6,50. Troncoso Casares SL, 27 puntos. Lote 2, Can de Meira, empresa CK Senior Gestión SL, total dos criterios de xuicio de valor, 24 puntos. Troncoso Casares SL, 27 puntos. Pasamos ahora á apertura dos criterios avaliables automáticamente. Como xa quedou claro, no lote 1, empresas presentadas 2, admitidas 2, e no lote 2, idéntico resultado. Empezamos con lote 1. Soto y Cid SL. Sobre correcto. Comprométese ao cumprimento e execución do contrato polos seguintes prezos unitarios: persoa usuaria servicio residencial valorada como autónoma, 52,31 IVA incluído; persoa usuaria servicio residencial valorada como dependente, 54,91 IVA incluído. Criterio número 2, compromiso de contratación persoal pola axencia de colocación, sí. Criterio número 3, compromiso de horas formativas, plan de formación superior ou igual a 50 horas. Criterio número 4, compromiso de prestacións complementarias para as persoas usuarias, 2 técnicas de salón de peiteado e unha técnica de depilación barbería. Prestación complementarias ao mes de balde para a persoa usuaria, 2 sesión de quiropodia. Criterio número 5, oferta de eventos e festexos, 4. Caso de desempate, 0-0. 0-0. Pasamos á seguinte. Troncoso Casares SL. Sobre correcto. Comprometes ao cumprimento da execución do contrato polos seguintes prezos unitarios. Bueno, aparecen las dos ofertas, pero en este caso Ribas de Sil. Persoa usuaria valorada como autónoma, 52,51 prezo con IVA. Persoa usuaria valorada como dependente, 55,11 precio con IVA. Criterio número 2, compromiso de realizar toda a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da axencia de colocación, sí. Criterio número 3, compromisos de horas formativas superior ou igual a 50 horas. Criterio número 4, compromiso de prestacións complementarias para as persoas usuarias, 2 técnicas de salón de peiteado e unha técnica de depilación barbería e 2 sesións de quiropodia. Criterio número 5, sí. El criterio número 2, ¿qué dijo? Criterio número 2, sí. Sí. Ah, que sí. Criterio número 5, oferta de eventos e festexos, 4. Efectos de desempate, 174, 6. Pasamos ao lote 2. Lote 2.
CK Senior, gestión SL, sobre correcto. Vale. Comprométese ao cumprimento da execución do contrato polos seguintes prezos unitarios: persoa usuaria servicio residencial valorada como autónoma 50,95 IVA incluído, persoa usuaria servicio residencial valorada como dependente 54,07 IVA incluído. Criterio número 2, compromiso de contratación persoal pola Axencia de Colocación SI. Criterio número 3, compromiso de horas formativas, plan de formación superior ou igual a 50 horas por traballador. Criterio número 4, compromiso de prestacións complementarias para as persoas usuarias, 2 técnicas de salón de peitado e unha técnica de depilación barbería e 2 sesións de quiropodia. Criterio número 5, oferta de eventos e festexos 4. Efectos de desempate 366,11. Troncoso Casares SL, sobre correcto. Comprométese ao cumprimento e execución do contrato polos seguintes prezos unitarios: persoa usuaria valorada como autónoma 50,95 IVA incluído, persoa usuaria valorada como dependente 54,07 IVA incluído. Criterio número 2, compromiso de contratación persoal pola Axencia de Colocación SI. Criterio número 3, compromiso de horas formativas superior ou igual a 50 horas. Criterio número 4, compromiso de prestacións complementarias para as persoas usuarias, 2 técnicas de salón de peitado e unha técnica de depilación barbería e 2 sesións de quiropodia. E criterio número 5, oferta de eventos e festexos 4. Efectos de desempate 174,6. Finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar.
Ya. Buenos días. Mesa de contratación para a prestación a personas maiores nos centros de atención a persoas maiores de Navia e Suarna. Expediente 2022.02, número 59. Número de empresas presentadas unha, e comenzamos coa valoración dos criterios baseados en xuicios de valor, que neste caso Troncoso Casares, 27 puntos. Procedemos á apertura dos criterios evaluables automáticamente. Sobre correcto. Comprométese ao cumprimento e execución do contrato polos seguintes prezos unitarios. Persoa usuaria valorada como autónoma, 51,99 prezo con IVA incluído. Persoa usuaria valorada como dependente, 55,63 IVA incluído. Criterio número 2, compromiso de contratación persoal pola axencia de colocación, sí. Criterio número 3, plan de formación superior ou igual a 50 horas por traballador, sí. Criterio número 4, compromiso de prestacións complementarias para as persoas usuarias, 2 técnicas de salón de peiteado, unha técnica de depilación barbería e 2 sesións de quiropodia. Criterio número 5, oferta de eventos e festexos, 4. A efectos de desempate, 174,6. Finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar.